xogadores que son moi peligrosos con espacios, bueno, a verdade é que tiveron bastantes ocasións para acadar un maior resultado, e ao final, bueno, pois o Compostela que non se rendiu e tamén estuvo aí para darlle emoción. Aí estamos a ver a xogada do primeiro gol, minuto 12, xa puidera marcar 2 minutos antes ese gol marcado por Borja Iglesias. É que o Celta B na primeira media hora perdoou un pouco a vida ao Compos e lle permitiu seguir no partido, pero porque eu estaba seguindo a retransmisión do partido e a verdade é que me gustou sobre todo a verticalidade deste Celta B. Estamos a ver, minuto 21, penalti que falla o propio Borja Iglesias. Quedámonos, bueno, por cuestións de tempo, sen meter algunha oportunidade máis clara do Celta. A mellor do Compostela na primeira metade, esta na que a piques están de marcar en propia porta Jonathan de Amo. Que, bueno, foi un partido dos raros, ademais habitualmente os derbis, Xosé Luís, son partidos pechados nos que custa moito facer ocasións, este todo o contrario, estamos a ver aquí esta clarísima, increíble que fallase Jordan. Pasaron moitas cousas neste partido que eu creo que non solen pasar nos derbis, incluso para o Compostela, que é un equipo que defensivamente fai bastantes cousas ben, eu creo que se encontrou con demasiados non boas novas a nivel defensivo. Aí estamos a ver o 0-2, este gol marcado por Taylor, unha xogada rapidísima, o contragolpe do Celta, perfecta a definición de Taylor, e ao final o Compos que se foi arriba, buscou o gol, este remate de Menxá, gran parada de Óscar, o porteiro do Celta, e tamén accións para polémica. Minuto 84, cae Borja na área, Borja Navarro, porque había 4 Borjas no campo, hai que aclarar, moi complicado de ver se hai contacto, se non... O árbitro está moi tapado aí, para tomar unha decisión. O árbitro dixo que non había penalti e amonestou a Borja. Un minuto máis tarde, golazo impresionante de Jimmy. Minuto 85, aínda quedaba partido e aínda quedaba tempo para polémica, porque no minuto 90 pasou isto. O despexe de Goldar, o balón toca lle na man, e xa vos escoitei que falabades na primeira división. Segundo Tito Ramallo, penalti. Se cambia o reglamento. Bueno, si cambia o reglamento, sí, pero de momento non, é unha acción totalmente involuntaria, ven dun despexe propio, bueno... Pero non te parecería injusto que iso fose penalti? O digo por abrir un pequeno debate. Sí, pero polo menos non habería ninguna dúbida. Discutiríamos menos, aburriríamos máis. Claro, non, habería máis goles tamén. Porque máis hai moitísimos, o que pasa é que se piten a mitad. No caso Buse, que o árbitro non o indicou. Non indicou, e ao final falaba Freddy deste árbitro, dos penaltis, e hasta do que aconteceu o ano pasado. Vamos a ver, es muy complicado. Es más, esta semana hablábamos de que nos tocaba el mismo árbitro que enfrentó al Celta y al Compostela el año pasado en este mismo campo. Y le pitó un penalti a favor al Compostela en el último minuto, un penalti bastante dudoso, ¿no? Y esta vez, pues mira, también había una jugada dudosa con el mismo árbitro, mismos equipos, y bueno, y que no se ha señalado. Bueno, son circunstancias del juego y... Al final ellos supongo que pitarán lo que ven y tenemos que aceptarlo. Tiene que ver con el arranque del equipo. El equipo ha estado blando en el arranque. Sabíamos a qué equipo nos enfrentábamos y sabíamos que era un derbi. Pues un derbi que terminou con esa victoria do Celta B, por certo, o único equipo galego que gañou nesta xornada. Sí, porque houve outro derbi, ese rematou en empate. Non se moveu o marcador, foi máis o típico derbi. Non sei, Tito, se coincides... Poucas situacións de gol, non? Sí, partido moi pechado, igual un pouco máis feo. Un poquinho para min millor o Racing, non? Que levou máis o peso do partido. Un Somozas, bueno, que estaba esperando o seu momento, pero, bueno, realmente creo que o empate ao final pues, fai un pouco de xusticia. O peor do partido, isto, haberá que estar moi atentos pola semana. Iso que lle pasa a Roberto Baleato, problema no xeonllo. Cando son os xogadores os que as producen, a verdade, case sempre son malas novas. Bueno, esperemos que non pase nada, nos equivoquemos, sí. Pero... A verdade é que non están tendo sorte os Somozas, con Alex Bao, con estos xogadores que están... Agora Baleato, Alex o ano pasado, 30 e pico partidos de titular. Baleato, ainda miraba as estatísticas, creo que o ano pasado xogou os 44 partidos de Liga de titular. E son xogadores importantísimos e que os pode perder por un espazo longo de tempo. Estamos a ver oportunidades, esta clarísima dos Somozas que salvou Macai, un pouco, non sei se dicir, de sorte ou de habilidade, de reflexos. Aí confiouse a defensa do Racing, e despois esa parada na que incluso chegou a chapar o coiro.
ocasións do Racing. Sí, pero son todas moi embarulladas, moita xente, pouca claridade no xogo. Bueno, foi así un pouco o partido, non? Tamén, vamos a decir que a tensión que había nos dous equipos pola clasificación. Sí, a falta que lle facía os dous equipos sumar. Pasoulle un pouco no partido da fin de semana pasada o Racing e o Compostela. E aquí, acción para polémica. Sempre rescatamos algo de polémica, esa caída de Marcos Álvarez. Tamén vai o balón, non? E ao final, esta ocasión de Estefan foi moi clara, pero viña xa anulada por posición antirregulamentaria. Non se moveu o marcador, segundo empate a 0 consecutivo do Racing. Por control de partido e por chegadas, o área e todo isto, o equipo, pois, penso que foi mellor que o Somoza, sinceramente. Por lo menos intentou uno máis, chegou máis cerca da área, pero nos está costando chegar e rematala, non? Deste xeito é difícil ganar partidos. Nos están a pasar moitas cousas e o equipo chega aí, compite, a veces como hoxe logra puntuar, outras veces como en Logroño vende Baleiro, pero o equipo ninguén lle pasou por encima aos Somozas. Eso para nós é importante, claro. Partidazo na Malata o vindeiro domingo na Liga das Cidades. Ás 5 comezará ese encontro entre o Racing de Ferrol e Oviedo, un partido. O equipo galego que nesta xornada non xogaba un derbi foi o Coruxo. O Coruxo que viu interrumpida esa xeira. Queixábase o Murcia ao principio de temporada que tiña que facer moitos viaxes a Galicia, que eran 1000 kilómetros de ida, 1000 kilómetros de volta, pois a partir de agora eu creo que vai desexar xogar sempre en Galicia, porque veu a Malata gañou e ven a Coruxo, que viña de gañar 5 partidos e tamén gaña este único gol do partido, marcouno Arturo, un partido, ofrecémoslle o resumo o máis destacado que houbo no encontro e despois escoitaremos a Rafa Sáez. Houbo unha ocasión pro Murcia na primeira metade e marcou un Arturo e houbo unha ocasión pro Coruxo na segunda parte e a piques estivo de facer o gol do empate. Clarísima esta oportunidade que salvaron os xogadores do Murcia prácticamente debaixo dos paus. Resumo breve, pero é que, como dicía o propio Rafa Sáez, non houbo nada máis. Poucas ocasións de gol, dous tiros prácticamente a portería, un por parte dele na primeira metade, gol, un remate de Alex que salvou un defensa na línea, non houbo máis. O partido era un clarísimo cerocerismo, porque o partido estivo en todo momento moi trabado, moi pechado no medio campo e apenas hubo xogo nas áreas e, polo tanto, gañou o que foi máis preciso no remate, neste caso o Murcia. Se vos dixen a todos que miramos para os partidos, non miramos para a tabla, porque na xornada sétima, a verdade, eso sería meterse unha presión innecesaria a un equipo que, de algún xeito, ten o perfil que ten o Coruxo. Como somos moi malos, nós sí que lle ofrecemos esa tábua a Rafa Sáez, que non quería mirar, porque non a quere mirar, home, se está moi ben o Coruxo aí con eses 16 puntos, os mesmos que Oviedo e que Unión Deportiva Logroñés, ese trío sobranceiro da categoría, co Celta B tamén moi arriba no cuarto posto da clasificación. Tamén está arriba subindo postos o Murcia e moi preto a Cultural Leonesa e o Guijuelo, incluso filial do Valladolid. Aí se abre ese oco, aparece o Atlético Astorga, logo Avilés,